Su afección, vaya parede, acaban de tirar Pablo Rey, Dani, Dalmau pode chegar ao primeiro, salvou Marqueta. Combinación por dentro do Racing entre eses dous xogadores que se entenden cos ollos pechados, Dani e Pablo. Sabemos que Pablo xogando un ataque por dentro e deixándolle toda a banda esquerda para Nano. O envío de Pablo Rey, a remate de cabeza, que ocasión acaba de ter o Racing, clarísima na cabeza de Joselu. Segunda clarísima prol do Racing. Do Compostela, non sei se foi esta xogada Iván, que bueno, que orientou mal a marca e despistouse, Joselu rematou sole porque o balón lle viña así non nas mellores condicións, pero bueno. Parece máis asubíos na bancada. Marcos Álvarez, encara Marcos Álvarez. Este sí ten punta de velocidade, o remate de Mesa. Que oportunidade acaba de ter Dalmau. Que atopou ca cara, bueno, o que comentábamos un poquinho antes, Marcos Álvarez, pois bueno, encara, bueno, fixo unha moi boa parada Marqueta, que bueno, tirou un poquinho o boneco Dalmau, sí. Dos mellores xogadores do partido. Aí estamos a ver a xogada, non rematou Michael e despois Dalmau. Acción do Racing, recuperou moi arriba Dani Rodríguez no man a man, terceira aparición de Marqueta. Antonio, Dalmau, a velocidade de Dalmau, xoga por dentro con Joselu, atención a Joselu, no man a man, Joselu, caeu Joselu, vai a haber penalti. Penalti a prol do Racing, o de Joselu que quere a pelota a toda costa. Sí. Máximo goleador do Compostela nas dúas últimas temporadas, marca Joselu. Marcou o Racing Trino despois do visto durante 37 minutos. Si, quizá é o máis xusto, bueno, el 4 aquí en 4. Faltalle ese xogador que lle dé puntos de máis goles. Olla Josu, proba Josu! O balón o traveseiro, marcar goles, pero fuise arriba con moita decisión. Preferiu abrir a banda. Nano, centro de Nano, a elevación de Dalmau. Ese remate de Dalmau fuíselle fora. Campeonato son moitísimos puntos. Toca Jordan atrás, o centro de Teles, estaba a pedir penalti. Este a xogada. A pelota dalle na man a Michael Mesa. E é o eterno debate, Javi. É o eterno debate porque non hai un criterio claro no tocante as mans. Pégalle no brazo, evidentemente non ten intención, pero como moitas situacións non é ese o criterio, pois bueno, debería de ser, pero non é. O remate coa cabeza de Yassin, as mans de Macai. O envío de Jordan, Yassin, o control de Yassin, o remate de Yassin, salvou Macai. O propio xogador francés. Bo control, boa acción, e bueno, a verdad que está lle metendo unha marchiña máis o punta este que acaba de entrar. Corner que vai a botar Teles. O envío de Teles, o salto de Catur. Macai. Este Yassin, Teles. Chega Jordan con moita forza, moitos folgos. Cae Jordan, dio árbitro que hai falta de Jordan e ademais cartón amarelo. Por simular. Moi seguro o árbitro e é o segundo cartón amarelo para Jordan. Este a xogada. Chega Jordan, chega Pablo. Parece que non hai penalti. Tampouco dá a sensación de que Jordan intente enganar o árbitro. Xoga Dani Rodríguez. Digamos que esta é a primeira xogada na que pode meterlle algo de pausa. Dende a expulsión. O balón para Vela. Vela que encara Marqueta. Vaise Vela, cae Vela, dio árbitro que non hai nada. Esta é a xogada repetida. Esa man de Portela. E a caída de Diego. Bueno, a verdad que son as xogadas que nos están tocando hoxe son. Dani Rodríguez, o pase de Dani, Michael Mesa, acaba de sentenciar o partido Michael Mesa. Non se fai o 0-2. Bueno, isto lóxico, consecuencia lóxica do que estaba a arriscar o Compostela. Claro, mira, fai un pase interior, Iván, evidentemente, como lle deron toda a banda, non bascula e non cerra. Foron condicionando os trocos. Pelota para Godwin Menxa e falta cometida por Antonio. A falta sacada rápidamente por Lemos para Yassin, cae Yassin. Non hai un pouco de Macai, bien que non chegaba, pero bueno. Pero é un lance do xogo. Non sei se no caso de Jordan se podría ter interpretado. Corner que bota Teles. O saque de Teles, a pelota para Marcos Rodríguez. Ese balón rexeitado que lle chega a Marcos. Caeu Marcos. Aí estamos a ver. Primeiro remate de Marcos. E agora colle o rexeite. Bueno, tamén dubidoso. Moi dubidoso tamén, sí. Pode marcar, gol. Acaba de facer o terceiro Racing. Mentres víamos a repetición dese posible penalti, Pablo Rey fai o 0-3. Que acabou no fondo da rede. Un golazo de Pablo.
Bueno, esa perna esquerda de un, de dos. Apertura de Fernán, Iván Pérez pode probar o remate. De 7, Murcia 51, Racing e Logroñés 45. E despois 4 puntos con respecto ao quinto e ao sexto clasificado. Rematou o partido